vai ser mellor que empece. E así vestida de rúa. Pois ala, imos aló. Sexo, sexo, sexo. Por que non? Hai varios miles de anos. Toda a Terra era un paraíso. Adán e Eva foran creados había moi pouco tempo e casi non se coñecían. Os divos, as estrelas do porno, os fontaneiros, os terroristas, os mestres, os funcionarios, os reis, os príncipes, todos temos problemas sexuais. Non sentimos nada porque somos novas, inexpertas, non coñecemos o noso corpo, temos pouca confianza cos homes. Entón, que facemos as mulleres cando facemos o amor e non sentimos nada? Finximos. Fora luces, escuridade total, ollos pechados. E Deus non queira que no último momento el saque unha lanterna. Abre os ollos!